Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A Estación Fitopatolóxica do Areiro advirte da posibilidade de aplicar o primeiro tratamento contra o mildio, polo menos naquelas viñas que conten cun maior desenvolvemento da vexetación, debido ás condicións climatolóxicas pasadas e actuais, aínda que non aparecerá a primeira mancha. Este aviso chega despois de que os captadores que o centro ten instalados nas viñas o abeiro do proxecto europeo Plasmowine detectasen xa esporas no ambiente, debido ás temperaturas das últimas noites, que foron superiores, favorecendo así o patóxeno. O persoal de Areiro recomenda ademais que para este primeiro tratamento se empregue un funxicida que protexa tamén os novos crecementos das vides, pois na maioría das viñas as cepas aínda están a agromar e que non se lave coa choiva, pois agardanse precipitacións nos próximos días. Ademais, se a viña estivo infectada con Black Rot na anterior campaña, é aconsellable utilizar un funxicida con efecto fronte a este fungo. Ante a escaseza de masa foliar, o centro dependente da Deputación de Pontevedra aconsella facer os tratamentos con pistola e non con atomizador ou evitar accionar o ventilador. Tamén no relativo ás viñas, Areiro advirte da importancia de estar pendente das follas danadas pola sarabia e polos ventos dos últimos días, pois as feridas poden ser portas de entrada de certos patóxinos. Tamén informa da aparición de caracois nalgúns predios. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun funxicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. O sector coincide coa panorámica da situación que ofrece a Estación Fitopatolóxica do Areiro. A humidade e as temperaturas nocturnas máis elevadas son o caldo de cultivo perfecto para a aparición das pragas, especialmente do mildio. Por iso, o xerente de Pazo Cilleiro, David Castro, tamén recomenda comezar os tratamentos preventivos, facendo, iso sí, un chamamento á responsabilidade dos viticultores. A verdade é que foi un ano bastante húmedo, de feito ahora mesmo está sendo húmedo, de vez en cando pois as temperaturas son altas, hai que estar atentos porque as plagas poden estar aí e polo tanto, bueno, pois é un período no que debemos de prevenir ademais, porque bueno, no momento en que isto se poida producir, pois que haxa un ataque bueno, pois de milio mesmo, pois a verdade é que a situación pois se complica, polo tanto a prevención eu creo que é algo fundamental.
hai que estar atentos porque estes contrastes de temperatura pois poden precisamente que se poida desplegar pois unha plaga e polo tanto despois a recuperación pois é bastante máis difícil. Eu creo que hai que estar atentos e xa hai que empezar a facer algúns tratamentos, xa hai viticultores precisamente que están facendo eses tratamentos, sobre todo por esa prevención que falaba antes, non? Que eu creo que temos que ser primeiro responsables co tratamento, cos tratamentos de fitosanitarios, pero tamén hai que estar atentos a esa prevención, porque despois evidentemente pois a poder dar solución pois é bastante máis complexo e bastante máis difícil. Por lo tanto, sí, eu vemos e a parte tamén se recomenda, e de feito a estación fitopatolóxica tamén recomendou que estes primeiros tratamentos non son necesarios e, bueno, pues, os viticultores pues, teñen que estar atentos a estas posibles plagas que poden, sobre todo cando hai estas temperaturas de humedade e calor, pues, se poden desplegar. A 33ª Asamblea Xeral da Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas, a asociación que representa as denominacións de orixe de viño de España, estableceu as prioridades da organización en 2024, co foco posto nas eleccións europeas que terán lugar do 6 ao 9 de xuño e no próximo mandato. O colectivo das denominacións de orixe de viño vai poñer boa parte dos seus esforzos en promover unha contorna regulatoria máis favorable para o sector do viño en xeral e para as denominacións de orixe en particular. Nas próximas semanas vai levar a cabo unha rolda de contactos cos candidatos ao Parlamento Europeo de todos os partidos políticos, de forma coordinada co resto das organizacións que forman parte da European Federation of Origin Wines, xunto ás organizacións representativas das indicacións xeográficas do resto de grandes países produtores europeos. A finalidade é facerlles constar os nosos próximos representantes nas institucións da Unión Europea as demandas, as preocupacións, as necesidades e os anhelos das denominacións de orixe para o próximo mandato. Así mesmo, no segundo trimestre do ano, a Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas manterá tamén contacto cos grupos parlamentarios a nivel estatal, co fin de facerlles partícipes dos retos do sector do viño e das figuras de calidade na presente legislatura e buscar solucións e propostas que permitan reforzar o sector e dotar as denominacións de orixe de viño das mellores ferramentas para seguir contribuindo a que viticultores e adegas aumenten a súa comercialización e fágano con maior rendibilidade. Ademais, na Asamblea Xeral anunciouse que se organizará no mes de maio un seminario formativo sobre comercialización e vendas para adegas adscritas a denominacións de orixe de viño. Por outra banda, o colectivo acordou tamén potenciar a comunicación da organización coa vista posta en lograr unha maior difusión das principais reivindicacións, accións e propostas das denominacións de orixe de viño. Entre esas accións figura o Día do Viño de O, un evento festivo e reivindicativo que se celebra simultaneamente en diferentes denominacións de orixe de viño e que organizará a súa 8ª edición o día 11 de maio. O Diario Oficial de Galicia publicou a convocatoria de 2024 das axudas para a reestruturación e reconversión de viñedo dotadas cun orzamento de 4 millóns de euros. Estas axudas teñen como finalidade incrementar a competitividade das explotacións vitícolas, adaptar o cultivo do viñedo ao cambio climático e facelo ambientalmente máis sustentable. A reconversión do viñedo é unha ferramenta estratéxica para a nosa comunidade. Estas achegas baseanse na reconversión varietal para que aquelas explotacións con viñas antigas poidan substituílas por variedades autóctonas máis resistentes ás condicións climáticas e que produzan viños de maior calidade e máis demandados no mercado. Neste sentido, con estas axudas búscase perfeccionar o cultivo da vida en Galicia para reducir custos e orientarse mellor aos diferentes mercados, potenciando o grau de profesionalización cos conseguintes beneficios económicos para este tipo de explotacións, o tempo que se promove a remuda xeracional. Poderán ser beneficiarias destas
estas achegas ás persoas viticultoras ou futuras cuxos viñedos se destinen á produción de uva para a vinificación e que cumpran coa normativa vixente en materia de plantación de viñedo. A superficie total para as solicitudes que se presenten de forma individual será de 0,2 hectáreas e de 1 hectárea para aquelas que se presenten de xeito colectivo. Serán subvencionables as actuacións relacionadas coa replantación con ou sen sistema de condución, a reconversión de viñedos por cambios de variedade, a mellora de técnicas de xestión e a replantación de viñedos. O prazo de presentación de solicitudes será ata o 26 de abril. Estas achegas convócanse anualmente dende o ano 2018. No período 2018-2023 destináronse preto de 14 millóns de euros para 911 persoas beneficiarias, permitindo actuar nunha superficie de 1.281,46 hectáreas. A convocatoria do 2023 resolveuse o mes pasado cun investimento total de 4 millóns de euros que permitiu dar resposta a todas as solicitudes que cumprían os requisitos e beneficiar a 179 persoas. Este orzamento empregarase para reconverter 315 hectáreas de viñedo. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O viño é un dos principais motores da economía da comarca do Salnés. Neste sentido, a Mancomunidade continúa impulsando iniciativas formativas relacionadas co sector vitivinícola. A última presentarona esta mañá un curso de aplicación e manipulación de produtos fitosanitarios. Un sector económico moi importante. Cada día temos que facer unha viticultura máis sostible, máis productiva e máis sostible. E, polo tanto, cada vez é máis necesaria a formación en materia de agricultura, en este caso en fitosanitarios. E aparte estamos falando de cursos homologados, é dicir, é un curso, hai distintos cursos e todos son moi importantes, pero este é un curso homologado que a Academia Elisa pois nos vai a impartir pois estes días. No curso van participar unhas 90 persoas que recibirán a formación repartidas entre Ribadumia, Meis e Cambados. Ten tamén unha versión semipresencial a través da internet. Terá unha duración de 25 horas e pros usuarios e de balde. Conta co financiamento do Ministerio para a Transición Ecolóxica. Dentro de que se encadra este programa de formación? Bueno, do que se denominan oficinas para o desenvolvemento do rural. O rural é importantísimo para nós. Entón, que necesita o rural? Por unha parte, necesitamos formación, en este caso, en fitosanitarios, porque a normativa nos exige ter uns carnés, e se non temos carnés, non vamos a poder sulfatar, é un problema. Non, porque creo que tanto os viñedos como as hortas, sen sulfatos, non nos van moi ben. Pois aí estamos, o que queremos é eso, que todos vos presentedes os exames e aprobedes ese carné de fitosanitarios e podades impartir. Na presentación desta actividade, os seus responsables animaron os participantes a sacarlle todo o proveito posible á información que van recibir. Cando se fai unha formación, polo menos eu vexo así despois de 40 anos como docente, algo se aprende. Os que vos dan a clase van a ser ingenieros agrónomos ou agrícolas, moi experimentados. E vamos a dar consellos que vos vai a valer para a vosa vida personal e para a vosa vida profesional. As colleitas poden ser boas igual. Sabedes que aquí temos un microclima de moita humidade e unha temperatura medianamente alta. Eso prolifera toda a bichería, vale, pero tamén os viticultores de aquí sabedes co que vos atopades. E esta formación colledea como positiva. E apuntan que este tipo de cursos serven non só para un mesmo, senón tamén para seguir traballando de xeito conxunto na profesionalización e competitividade do sector. Por que se propón un curso destos? Bueno, pois para preservar a nosa saúde, primeiro, e para preservar a saúde da natureza. De pouco vale que che digan que metas 30 gramos cada 10 litros e ti lle metas 60. Porque é millor. Se lle meto máis cantidad, é millor. Pois non é millor. É peor para o teu bolsillo, que gastas máis. É peor para a natureza, que gastas máis. E podes incluso perxudicar a planta. Todo ben establecido e este curso axúdanos a eso.
A Xunta reactivou as notificacións para levar a cabo queimas agrícolas por parte de particulares na nosa comunidade, tanto dende a web habilitada como a través do teléfono 012. A maiores, os particulares que dispoñan dun permiso vixente antes da prohibición do pasado 21 de marzo poderán realizar as queimas. Os que soliciten un novo permiso, tendo en conta que a comunicación debe efectuarse sempre con 2 días de antelación segundo a normativa, poderán levar a cabo a queima. En concreto, no portal de internet destinado a comunicar as queimas de restos agrícolas amoreados, os cidadáns deberán confirmar que se trata dunha queima correspondente a palla e ou material natural agrícola non perigoso utilizado en explotacións agrícolas e ou gandeiras. Mentres, os interesados que chamen o 012 para comunicar a queima preguntaráselles tamén ao respecto, para que confirmen se se trata do tipo de material e circunstancias indicadas e poder continuar co proceso de comunicación. A maiores tamén se retoman as solicitudes de autorización para efectuar queimas de restos forestais amoreados. Neste caso, como ven sendo habitual, compre contar con autorización administrativa dado o maior risco da actuación. Cabe engadir que as comunicacións e autorizacións de queimas a través da web da Consellería do Medio Rural son posibles de acordo co establecido no artigo 34 da Lei de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia. Ademais, en días laborables tamén está a disposición dos cidadáns o teléfono 012 para comunicar as queimas. Tanto as comunicacións como as autorizacións deixarán de ter validez nos días que hai vento e altas temperaturas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.